Ola, somos Juan Lesta e Belén Montero. Estamos aquí no festival porque fixemos un obradoiro, o obradoiro de cine experimental, novos medios e formatos, e viñemos a presentar os traballos que fixeron os nosos alumnos. Pareceme brutal que exista un festival como Carballo Interplay, porque está dedicado a novos medios e novos formatos que son xa non o futuro, senón o presente do audiovisual, e entón é interesante que haxa festivais tamén para formatos clásicos, pero pareceme unha aposta moi acertada, moi do século XXI, mirar alén da distribución convencional. O futuro dos contidos digitais está complicado, igual que o futuro dos contidos analóxicos. Eu creo que o que ten de positivo os contidos digitais frente aos analóxicos é que representan o presente e o futuro. O sea, si está complicado facer rendible unha produción digital, unha analóxica non ten posibilidade de existir, non? Tendo en conta que realmente o cine convencional distribúese tamén en soporte digital, etc. Non? Pero non creo que, xa falando de internet e de contidos como webseries ou o fenómeno dos youtubers, sí que está agora surdindo por primeira vez unha vía máis real para intentar rentabilizar eses contidos. Hoxe está complicado vivir desto, tanto para internet como para salas convencionais, como para todo. Pero penso que de aquí a uns anos vai ser onde se rentabilice todo, absolutamente. Habería que distinguir a parte máis profesional das cousas que saen máis precarias e máis que a xente non pode cobrar por elas. E logo tamén hai que ter en conta que igual as canles, a distribución e a rentabilización dos contidos xa non é tan directa como era anteriormente, ¿no? Por exemplo, nós estivemos dando aquí un obradoiro e ese obradoiro de cine experimental, pois igual o temos dado porque hai unha serie de contidos nosos libres en internet que fan que o noso traballo se coñeza e entón te chaman dun festival para dar un taller ou dar unha charla ou para producir outra peza, é dicir, que cambia moito a perspectiva que temos. Igual temos que animarnos a liberar parte do noso contido para logo rentabilizalo de xeito menos directo. Longa vida ao festival Carballo Interplay.